Toxo Telecom alíase co comercio local de Ribeira para incentivar as ventas na localidade. A empresa pon en circulación Toxo Bonos, cos que a xente pode conseguir ata 100 euros para gastar nos negocios adheridos. Esta mañá presentouse en Ribeira unha nova campaña comercial impulsada neste caso por Toxo Telecom. Baixo o lema Inviste en Ribeira, inviste na túa xente, a firma tecnolóxica nacida no municipio quere impulsar a compra nos negocios de proximidade coa colaboración do tecido comercial e hostaleiro ribeirense. É un dos nosos valores promover e participar activamente no comercio de proximidade. Nacemos para ser a operadora de telefonía do barrio e dos teus veciños atendida por persoas e con trato persoal. Creemos que chegamos a un punto na que as grandes superficies, disfrazando de comodidade, nos fan estar máis lonxe das persoas da nosa contorna e fan un dano, ás veces irreparable, aos pequenos comercios. Por iso, plantexamos esta iniciativa, para mover a economía do noso concello na época do ano de maior consumo e, á vez, de menor consumo nas nosas rúas. E tamén para concienciar a xente da importancia de comprar nos nosos comercios. Reafirmou que apostar polo comercio é facelo polo municipio, xa que se incentiva a economía local. Faz que o noso pobo avance contigo, apostando por un modelo máis humano, comprometido e xusto. Por iso, Toxo, a cada cliente que contrata os nosos servicios, entregará un bono ou cheque de diferentes importes ata 100 euros por vivenda e así iniciar unha cadea de consumo e movimento económico na nosa cidade. Isto tamén o facemos en parte por agradecer ás empresas e persoas que apostaron por Toxo e nos axudaron a chegar ao que somos hoxe en día. É unha forma de devolverlles o que aportaron para estar por todo Galicia dende Ribeira. Xa que estes bonos Toxo poderánse gastar no comercio local. As empresas que participan son desde tiendas de alimentación, talleres de coches, cafeterías, o sea, participan establecementos de todo tipo para que a xente poida sufragar isto. Entonces, eu gustaríame convidar a que máis empresas, máis establecementos participen neste programa con nós. Somos un operador de telefonía, que vendemos tanto enerxía como fibra e móvil, tamén temos produtos de seguridade, gustaríanos eso, que a xente participase neste programa. Un dos locais de hostalería que participa no programa é o Bar Plaza. O seu xerente Antonio Lijó sinalou que se trata dunha iniciativa importante para o sector e destacou o traballo conxunto para promover o comercio e a hostalería locais. Traballar conxuntamente entre as pequenas empresas, entre as pymes e Toxo, a nosa empresa tecnolóxica de telefonía, representa unha oportunidade estratégica para fortalecer o tecido económico da nosa comunidade. As pymes, o comercio, a hostelería, son o corazón da actividade local. Xeran empleo, dinamizan a economía, dan identidade ao noso pobo. Sin embargo, en un entorno cada vez máis digital, necesita un apoio tecnolóxico para competir e crecer, e aquí está Toxo. Ao colaborar, non só optimizamos recursos, melloramos a comunicación, sino que tamén impulsamos a autonomía tecnolóxica local, reducindo a dependencia de grandes corporacións externas, de grandes compañías externas que nada teñen que dar a Ribeira. Na mesma liña afondou a responsable de Lápices de Colores, Mónica Parada, quen afirmou que se trata dunha campaña moi potente. Que axuda ao noso comercio. Nos traballamos con Toxo, a nosa telefonía móvil, no momento en que nos lo plantexaron, pareceunos ben, porque o comercio local está de capa caída, a xente non está comprando no comercio, con desta maneira que podan ter ese bono Toxo, que a xente poda vir co seu bono á nosa tenda, pois dalle un punch ás empresas pequenas e á xente tamén, lles dá aí un aire para que veñan ao noso comercio. A campaña conta tamén co apoio do Concello de Ribeira. Empezando sendo uns rapaces que tiñan unha ilusión, que crearon unha empresa e a nivel de hoxe, pois non só están na nosa cidade, sino que xa están a nivel autonómico por todas as provincias de Galicia e todavía siguen crendo que o importante é Ribeira. Entón, eso é algo de darlle en valor, de que eles sigan apostando pola nosa cidade e este bono faga que a economía siga crecendo na nosa cidade e non se vaya para outros lugares, como falaba o seu CEO, que ao final
creemos que que Ribeira ten un potencial moi grande, se todas as empresas pequenas e grandes empresas se xuntan, poden dar un impulso moi grande á nosa cidade, e nós creemos que dentro do Concello calquer tipo desta iniciativa é algo que o Concello ten que apoiar. Esta iniciativa estará activa ata o 31 de xaneiro do 2026.